Hai moitas cousas que ver en Trabada, moitas cousas guapas, naturaleza pura. Vivimos nun entorno natural que nos permite facer moitas actividades ao aire libre. As nosas preciosas rutas de senderismo, das cales dúas delas son dúas fragas con moitos anos de historia. Moitas rutas de senderismo, moitas. Temos o camiño norte antigo que cruza a Trabada inteiro e é unha andaina moi guapa, moi natural. En Trabada é imprescindible ver a enfariñada. Porque era o plato típico de Trabada. E é unha festa que se pasa pipa. É diferente, sobre todo porque elaboran as propias veciñas dali do noso concello. Bueno, na enfariñada, pois están as mulleres todas facendo enfariñadas, sirves enfariñada. Van botando nas sartenes, fritindo. E pasas un día estupendo. Só fallei un ano porque non estaba. O mellor de Trabada é a xente, unha xente hospitalaria, unha xente servicial, que sempre estamos aí uns pos outros. Pero o noso pueblo é super unido, por iso que a xente é maravillosa. O mellor de Trabada é a xente. A xente de Trabada. Por supuesto, xente.